O Salón de Plenos do Concello de Ribeira collía esta mañá o acto de entrega do Premio de Novela Curta Cidade Centenaria. Nesta ocasión, das 11 obras presentadas a esta sétima edición, o xurado elixiu por unanimidade a obra Celada, do escritor Antonio Piñeiro. Celada, a obra gañadora de Antonio Piñeiro, é unha novela que contribúe á recuperación da nosa memoria histórica máis recente, en concreto a dos últimos anos do franquismo, os inicios dos 70, e faino dende a perspectiva das revoltas estudiantís que se produciron nesa época en Santiago de Compostela. Para o autor o premio significou unha inmensa ledicia, xa que se dá na cidade da que é natural e veciño. Expresar a miña inmensa felicidade porque non é tampouco habitual atoparse nunha situación como esta. Un sempre dubida se concurrir á súa propia vila, pero neste caso pois a decisión foi así tomada, causa tamén certo pudor mostrar esta felicidade entre a xente, polo que lle dou as gracias ao alcalde como personificación aquí da xente da nosa vila, do noso concello. Unha felicidade compartida tamén polo alcalde en funcións, Manuel Ruiz, xa que, ademais da amizade que o une co premiado, era a primeira vez das 7 edicións celebradas ata o de agora, na que o autor premiado é do municipio. O máximo que nos habíamos acercado era a Pobra, non? Con David Pobra. En esta ocasión, cando me dixeron que ao abrir o sobre donde viña o nombre da persona ganadora era Antonio Piñeiro, esa pois celebración foi maior, porque aparte estamos hablando de un gran amigo, de unha boa persona e de un magnífico escritor. A contía do premio ascende a 3.000 euros en metálico e a publicación da obra, que será realizada na editorial Xerais, previsiblemente en setembro do ano que ven.